Había unha vez un barco que surcaba o vento. Había reinos de fantasía onde vivían nenos, princesas, dragóns que alumeaban o ceo. Había unha vez mundos cheos de cores. So if you're young, if you're healthy, why not get a boat and come to Australia? Pois o humor gráfico foi realmente a miña maneira de entrar dentro do mundo da ilustración e no mundo editorial. Eu xa levo pois desde o ano 93 traballando con o meu compañero Carlos como Pinto e Chinto. Esa maneira de acercarme a este mundo a través da caricatura foi unha cousa que me serviu para logo afrontar todos os diferentes traballos que fun atopando máis adiante, cos mínimos rasgos, cos mínimos trazos posibles, como buscar a personalidade, a forma de ser, intentar un pouco prescindir do accesorio e centrarme un pouco no que é o fundamental, pois a hora de debuxar, pero calquera cousa, desde unha paisaxe, unha cidade, busco esa esencia das cousas. Por como eu me empecéi no mundo da ilustración a través do humor gráfico, adquirín unha velocidade que me permite resolver as ilustracións dunha maneira bastante rápida. O que estou ademais notando últimamente, a medida que vou facendo máis libros, que estou invertindo máis tempo no que é a preparación da ilustración. Todo o tema de documentación, de buscar cal vai ser o tono xeral do libro, realmente como se fora unha película, buscar os lugares onde van pasar todas as aventuras dun determinado personaxe. Ese é un proceso de documentarse no que eu invirto bastante tempo. So if you're young and if you're healthy, why not get a boat and come to Australia? Unha constante que eu moitas veces inconscientemente estou notando nos meus traballos é a cuestión das viaxes. Eu son unha persoa que descubrín o placer de viaxar hai xa algúns anos e é un placer que non podo deixar de experimentar. E ese viaxe, eses lugares onde vou, esas paisaxes que coñezo, si que as intento incorporar aos meus dibuixos. Entón, sempre gústame moito esas ilustracións onde hai paisaxes, onde o personaxe camiña por unha cidade ou voa por encima dun mar de tellados. É un elemento bastante importante nas miñas ilustracións ahora mesmo.